Boas, benvidos a Pulso Activo. Eu son Edi, o teu adestrador, e hoxe imos demostrar que o movimento é para todo o mundo, independentemente da idade e do nivel. Imos aló. Benvidos unha mañá máis aquí a Pulso Activo. Como sempre, eu moi ben acompañado. Como estamos, rapaces? Hola, boas. Moi ben, con gañas de comenzar? Sí. Vale, ben, imos aló. Hoxe Raquel estivonos contando as súas aventuras cos animais da casa do avó cando eran pequenas que iban a pasar os fines de semana ali. Pois que están moi ben, ten recordos co avó, cun galo, co can, bueno, están ben. Pois eu sempre tuve pasión por os animais, pero en especial por os cans. Bueno, pois moitas aventuras que garda aí no seu recordo. Non deixaban entrar os cans na cociña. Dicía, pois se non entran os cans, saliu eu. Entón, iba para fora, estaba abrazado aos cans para que non tuveran frío, onde que morrera de frío, hasta que viña a miña nai e dicía, veña, pa a cama. E entón, íbame deitar. Imos a un ladiño e outro. E lo porque dices, bueno, non é... Que pasou? No, me ganas de comezar. Unha vez metidos en materia... Ganas de pues, rematar, non? Sí, eso sempre. Arriba e abaixo. Momentos curtos, imos ir cos sombreiros. Non sei como ando o resto de enerxía, pero... Pois mira, eu ando mal hoxe, ando mal do estómago, así que imos intentar levar a clase o mellor posible, pero... Se queres podemos se non estou ao 100%, estar maliño, que cambiamos, claro. Se estás maliño podemos descansar. Non toca descansar, pero, bueno, imos intentar facer a clase o mellor posible. Se me vedes un pouquiño floxo, teño a excusa perfecta. Man na cintura. Pois hoxe traigo un dolor de cabeza. Un dolor de cabeza, cada si me pasa a facer... Estamos finos todos hoxe. Estamos finos hoxe todos. Ti, Estrella, traes algunha doenza? Por o de agora non se manifestaron, non sei se teño ou non. Cambiamos. E ti, Anxo? Eu sono, moito sono. Moito sono. Bueno, Bueno, falta de enerxía. A ver, quedades que non, sempre afecta o rendemento, obviamente. Se cando non está ao 100%, pois... O importante tamén é non estar moi parado, porque senón ainda peor. Xuntamos pernas. Home, outra cosa é que pues, teñamos que ir á cama a descansar un pouco e recuperar, pero sempre que se poda movernos un pouquiño está ben, Penso que me vai facer ben. E descansar é moi Descansar importante. tamén. Cambiamos. Se non descansas, colapsas. Así que... Pulso nos cellos. Hacia adentro. E para dentro fai unha cousa rara, non me sai. Xa somos dúas. Cambiamos de pé. Para fora ainda bueno, para dentro... Ui, que me escapou. Esa coordinación hacia adentro. Moi ben, unha vez que rematamos a mobilidade articular, xa vedes que temos elemento novo, que son estas banquetas, estes steps. Hoxe a clase vai ser de cardio e de forza. O cardio ímolo facer no step e a forza cos halteres. Así que collemos unha banqueta e os halteres e comezamos. Incluso Edi estaba por arrastre, pobre. Estaba coitado, con dor de barriga e tal, e bueno. Imos comezar co quecemento, imos facer aí unha marcha, uns 30 segundiños, activando o corpo, pouquiño a pouco. Bueno, tedes ganas de probar os steps? Sí. Material novo, eso motiva. Así me gusta aí, paseo militar. Ai, Dios mío, a mí con tanto ruido xa se me perden os pés. 3, 2, 1, vale. Agora, imos golpear aí co xeonllo arriba, acompañando do movimento dos brazos, alternando unha perna e outra. Outros 30 segundos. Veña, imos quitando aí o sono do corpo, non, Anxo? Estamos aí medio a dormir. Imos pavilando, non? Pouco a pouco vais Pouco a pouco. escoitándose. Vale, e agora imos saltar aí a corda.
cada un como queira, un pé, dous, movendo aí os pulsos. Outros 30 segundos antes de comezar. Que saltas ti, Noemi? Como son os Eu movementos? salto como sea, de que esta corda fai así. A nivel profesional, non? Se houvese corda de verdad, veríamos onde acababa eu. 3, 2, 1, vale. Moi ben, na clase de hoxe, como dixen antes, cardio e forza, 30 segundos de cada exercicio e de descanso. 2 roldas, así que preparámonos porque imos comezar. Eu tiña aí, bueno, os meus avós tiñan un can pequeno que lle chamábamos Chispi. Sí que me gustaba moito ese can. Despois non son eu moito de cas, pero ese en especial sí. Importante, se non temos un step na casa, válenos tamén con un escalón, unha altura, unha banqueta, algo que podamos empregar para subir e baixar, de acordo? Veña, non tardamos máis, imos aló, primeiro exercicio, imos subir e baixar ca mesma perna. O que vamos a facer é subo, subo, baixo, baixo. Ca perna dereita, vale? 30 segundinhos, veña, imos aló. Na seguinte rolda, ca esquerda. Isto mesmo no escalón da casa. Se vivides aí en piso, seguro que se non tedes na casa, tedes nas zonas comuns. Quen vería todos os veciños aí, cada un no seu escalón? Estaría ben. O de arriba, de baixo, lo que? Tres, dos, un, vale, veña, collemos halteres. Porque o seguinte exercicio van a ser elevacións laterales, vale? Imos traballar aí a zona dos ombreiros. Veña, brazos semiflexionados. Collemos aire e soltamos ata a altura dos ombreiros. Envío cara adentro, 30 segundos de traballo. A forza hoxe vai dirixida sobre todo a esa zona, aos ombreiros, vale? Brazos semiflexionados, no sobrepaso a liña do ombreiro. E última. Vale, deixamos halteres ao ladiño. Hoxe teño un dolor de cabeza moi grande. Tomei un ibuprofeno, penso que despois da primeira clase sentínme un pouquiño mellor, pero hoxe non me estou moi católica, e bueno, a ver mañá como vai a cousa. Subo, subo, baixo, baixo, pero mantendo as pernas semiflexionadas, de acordo? Traballiño de glúteos, de pernas, imos a loca dereita, va. Subo, subo, baixo, baixo, aí. Cu abaixo, todo exercicio. Fixechedes a mili ou que? Como? Se fixechedes a mili. No. Non. Imos todos aí ao mesmo paso, sí señor, esa coordinación. 3, 2, 1, vale. Moi ben, seguinte exercicio. Seguimos traballando ombreiros, agora elevación frontal, de acordo? Collemos halteres. Que comezamos? 3, 2, 1, imos aló. Ah, os dous a vez, vale. Espérate, que agora teño que compensar. Os dous a vez. Pernas semiflexionadas. Levamos brazos de forma frontal. Sen sobrepasar a altura do ombreiro. Envío cara adentro. E última. Vale. Había que ter coordinación, pero unha perdeuse, pero recuperouse. Entón, bueno. Xeonllo arriba, vale? E cambiamos a outra. De acordo? Veña, imos subir primeiro ca esquerda e dereita arriba. E despois xa vamos intercambiando. Preparados, listos, imos aló. Moi ben. Ui, ves. Veña, collade, Noemi. Ese É ritmo que eu así. sabía que me iba a tropezar aí. Tres, 2,
Vale. Seguimos traballando os sombreiros. Agora toca empuxe militar, de acordo? Empezamos nesta posición e subimos cara arriba. Estamos? Veña, abrimos aí, collemos aire e solto arriba. Baixamos halteres esta altura das orellas e subimos. Xuntamos arriba. Pouquiño máis. Seguimos notando o calor no corpo. E última. Moi ben. Ai, hoxe gustou unha clase cos artefactos novos cos steps, que non deixe de ser un banquiño baixo, pero, bueno, hai que chamar step. Vou comezar nesta posición e o que vou facer é intercambiar unha e outra. Sí? Veña, colocámonos deste lado e imos alá. 30 segundiños que comezan xa. Ui, espera. Aí, flexión, extensión da outra perna. Cada un o seu ritmo. Miramos ben onde colocamos o pé. Ahora xa cambiou a música, sí. Tres, dous, Vale, moi ben. Xa é un poquinho máis intenso, verdad? Xa casa un poquinho máis. Vale, seguinte exercicio. Paxaros. Levamos o corpo inclinado un poquinho cara adiante. Collemos aquí os halteres e xuntamos escápulas atrás, de acordo? Eu vou baixar de peso un chisco. Veña. Pés separados en anchura das cadeiras. Levamos o corpo inclinado un poquinho cara adiante, pernas semiflexionadas, brazos semiflexionados, mirada ao frente, lombo reto, collo aire e solto. Xuntando escápulas arriba. Un poquinho máis. E última. Vale. Fíxose moi larga esta clase, non sei por qué, pero estuvo ben, gustoume e polo menos cambiamos de facer sempre o mesmo. Vou colocar o step desta maneira, de acordo? E o que vou facer é o seguinte. Abro e pecho. Abro e pecho. Sí? Veña, comezamos. Di Estrella, bueno, é o que hai. É que... Veña, colocámonos, pernas separadas. Estrella, se ves que costache moito así, pois, vale, a este ritmo. Eu sei a teoría, despois a según vai. Vai ser ben, vai ser ben. Veña, preparámonos e imos aló. Aí, seguimos aí, ánimo. Traballo de cardio. Un poquinho máis. Vale. Moi ben. Quédanos un exercicio. Volvemos a colocar o step como estaba antes. E agora o que nos queda é un collemento de ombreiros, vale? Acercar aí os ombreiros ás orellas. Collemos os halteres. Estamos, rapaces? Sí, estamos. Veña, imos aló, comezamos. Solto aire arriba. Brazos sempre estirados. Un poquinho máis. Teño unha pregunta. Que pasou? Vos cando vos sofocades así e tal, o facer exercizo, pode ser que o respirar polo nariz despois é como que doe? Pois só me pasa a mí.
Vale. En serio? Moi ben, descansamos segundiños. Móvese moito o corpo, a min gustame traballar no step. Ademais é algo diferente que necesitábamos, estábamos pedindo a berridos un step. O sea que moi ben. Moi ben, unha vez que rematamos a primeira rolda, descansamos uns segundiños e imos comezar de novo. Como estades? Ben, non? Suando. Bueno, pero bueno, motivados, é algo Sí, novo, home. tal... Vale. Motivadísimos. A mí o que me tira máis son os sombreiros, Veña, imos A ver aló. se acabamos de- Agora, antes subimos ca dereita, agora ca esquerda, de acordo? Subo, baixo, baixo. Veña, 3, 2, 1, imos aló. Subo, baixo, baixo, subo, baixo, baixo. Iso é ese ritmo, moi ben. Tres, dos, un, vale. Veña, seguinte exercicio, elevación lateral. E aquí van nos quedar uns sombreiros ben guapos, A ver se nos van sair a letra de tiburón, como a John Cena, Si, os dorsais. Collemos aire e soltamos. Aí. Bueno, e que parte do corpo vos gusta máis dos homes? Uf, dos homes. Sí, sí. E non xa diremos das mulleres. Que difícil. No, mentira. Parte do No, corpo pero mira, por ou- exemplo, a ver, un sombreiro Ai, que redondos, desconcéntrase, redondos desconcéntrame. e grandes, pois quedan bonitos. O sea, non o estou levando sexual, de verdad, non é... No, no. Digo así, imagínate, un Estéticamente. peito bonito... A min a espalda e cu e pernas. Vale. O sea, primeiro é o lombo, non? Aquí, sí, esta parte de arriba ata a mitad. Vale, vale. Así. A min os hombros e o abdomen. Da tableta, non? E ti, Estrella? A min gustame que este proporcionado e equilibrado. Así. Veña, imos subir agora. Agora toca subir ca esquerda en V, vale? Cu abaixo, 3, 2, 1... E a bordas mulleres. A min? O cu. Sí, o cu. Non fai falta preguntar. Pero non era que non era nada sexual, ou era broma. Sí, a ver. Sexual non é unha parte do corpo. Mira, para que non sea moi sexual, os brazos finos tamén gustanme. Sí. Os brazos, Finos, o sea, non finos de... Marcados, queres decir. o sea, que haxa chicha, pero Traballados. non... pero non limonar. Vale. Ai. Xeonllo arriba, todos os exercicios que había que faer aí de subir, moi dinámicos e gustaronme moito. Moitísimo. Seguinte exercicio, elevación frontal. E a ti, Anxo? E a ti? Eu fíxome na alma, normalmente. No, outro, seguro. Velles ahora, Super sabes? creíble. Collemos aire e subimos. A mí, por exemplo, dos homes, pois a min gústame pois que teña o trapecio, por exemplo, pareceme unha zona moi bonita que se pode lucir, os sombreiros, os brazos. Sí, os brazos tamén. As mans. Pero eso non se pode crecer. Iso desde que vos fixades nos pés? No. Eu fixome máis Eu nas mans que moito. nos pés. Bueno, Pero os eso pés polo a simple brao. vista non llos ve. No, xa. Bueno, se vai cun os sachos, aí que para Vale. acabar, igual sí que te fixas, pero... Bueno, nos de Anxo imposible non fixase, porque ese barco- ocupa media clase. Veña, seguinte exercicio. Imos subir co xeonllo arriba, de acordo? Veña, ahora da igual que antes fixemos alternando, así que pé esquerdo, xeonllo dereito arriba. 3, 2, 1, imos aló. Un poquinho máis. Vale. Moi ben. Cando nos subimos temos que coordinar ben os pasos porque senón é doado con mellor que tedes cun nocello nelo ar. Entonces, desde que lle colles o tranquillo, colles o ritmo, daquela non xa non hai problema. Collemos halteres. Ben, estamos xa aí pola metade da segunda rolda.
Abrimos brazos, collemos aire e solto arriba. Pues mira, a mí nas mulleres o que me gusta son os brazos e os ombros traballados para pôr un escote bonito. Porque cando pos un cuello halter, me parece que se chama, que levas os ombros ao aire, gústame moitísimo. É unha espalda bonita, A definida. espalda bonita, sí. A silueta en xeral, non así que teña curvas. E o que non me gusta son os... Vale. Como se chaman? Os xemelos. No, os xemelos gustanme. No, Os tobillos, os nocellos. Os nocellos anchos. Que non che gustan. Non. Os nocellos anchos. Sí. Sí, porque Sí, xente sí, hai ten xente que é sí. solo unha Ah, peza. sí, a min... Vale. Ai, pobre. Seguinte exercicio, colocámonos de Ese lado. naceu así, eso non se pode traballar. Digo que Traballar non me non, gusta, pero claro. podes modificar, Veña. Ah, sí, dime Sí. tú como vas a coller un nocello, contame, Pois serra só. hai que pasar por... Inventa, por quirófano. Ramón, inventa. Veña, pé dereito enriba e cambiamos. Hai cousas que é genética, por exemplo, Xa. mira o cu do Edi, sabes? Por moito que o traballe, aí está. No, Claro, é como se chirín, non me gustan os pés grandes, é que faz, por a mitad. Moito te fixas tú no Sí, culo, sí, non para de mirar. Teño que diante ainda non sei. Oh, sí, non sabe, Raquel non mira. No, Pechas fíxame nos os ollos, brazos. ela non ve. Fíxame nos brazos. Ela non ve. Pois hai que ver, algunha execución hai que mirar, non é porque lle mires o cu, é que hai que mirar a execución de 3, exercicio. 2, 1, vale. Efectivamente, sempre estamos así ca mesma broma, el métese cos meus pés, eu métome co seu cu, e, bueno, estamos sempre picándonos uns a outros. Veña, queda pouquiño, xa se vai notando. Inclinamos o corpiño cara adiante, xuntamos aí halteres, collemos aire e xuntamos cápulas atrás. Un poquinho máis, lombo recto. E última. Moi ben. Veña, deixamos ao ladiño. Cambiamos agora o sentido do step. Porque agora, acordados, abrir e pechar, abrir e pechar. De acordo? 30 segundos de cardio e quedamos 30 de forza. Veña, ánimo que podemos, Collemos aire e comezamos. Ánimo un poquinho máis. Últimos segundos. 3, 2, 1. Vale. Moi ben, veña, quédanos o último. Para mí maravilloso, foi a primeira clase de cardio que non sufrín. Último esforzo. Veña, este xa para rematar, que xa é bastante doadiño. Collemos aire e soltamos. Que tal a clase, rapaces? Ben, hai que traballar máis cas movidas estas, cos estepes. Estou entretido, verdad? Pois Algo diferente, sempre hai que variar un pouco para creo motivarse. que é das que máis me gusta de cardio. Un poquinho máis. E última. Vale, moi ben, deixamos halteres, pasamos tiramentos, imos aí cos brazos cara arriba, imos ao ladiño, aguanto aí uns segundos. Cambiamos de lado. Ui, como suspiramos, disme. Estamos volvendo a Ao calma. centro, collemos aire, dobramos na cintura. Xuntamos más ao ladiño, recordade na casa todo o tempo que queirades, as veces que queirades durante o día. Cambio. Intentamos estirar todos os músculos posibles, sobre todo os que traballamos nesta sesión. Imos cara ao centro, subimos, acercamos aí o brazo cara a nós.
Aí estirando aí a zona dos ombreiros. Cambiamos. Moi ben, fantástico traballo Xintiña. Moitísimas gracias por acompañarnos unha mañá máis aquí en Pulso Activo. Recordade manter o corpo en movimento, ainda que sexa un pouquiño cada día, porque o corpo agradeceo. Eu son Edi, o vosso adestrador, e lembrade, mantede o pulso activo. Moi ben, sí señor.